formar dos perros un coro de ansios, con flautas douradas bebendo de amor, o ver anovadas as pobres silveiras, do verce do odio da vil sin razón. Acedas e mortas cheiraban a rancio, solente acollían a pel do opresor, pluma corroída, macerado paseado, maldito mezquiño, tirano cantor. Vámonos na praza liberada, o povo así cantó. Forza na praza liberada, o povo así. A situación da comarca de Vigo, compañeiros e compañeiras, temos unha situación moi complicada, moita xente en paro, non temos que decir cifras. Vemos a situación pola que está a pasar o sector naval, a situación pola que está a pasar a construción, a situación de eles continuos que está a pasar a automoción e as súas auxiliares. Todo está en unha situación moi precaria. 50.000 persoas en este momento na comarca xa están en unha situación total de pobreza. Temos que decir alto e claro, basta xa, compañeiros e compañeiras. Querendo afastar a tal criminal, raza liberada, terra verdecida, semente que trae un limpo mañán. Vámonos na praza liberada. Estamos falando de prácticamente está ao borde da desaparición un sector tan importante para a comarca de Vigo. En todo caso para o que Galiza enteira, non? Un sector económico que move máis de 15.000 traballadores na comarca, nestes momentos está prácticamente agonizando. Como nos dixemos no seu momento, bueno, pois está claro que tanto o goberno da Xunta, de feito temos ahora a mesa do naval que estaba para o día 7 que foi anulada, como o goberno central do Estado, o goberno do PSOE, que simplemente mirando para outro lado, está mirando como este sector pois se desfai. Canción que acompaña o berro da rúa, querendo afastar a tal capital, praza liberada, terra verdecida, semente que trae un limpo mañán. ¡Vámonos! Temos que falar de como se están comportando os gobernos que siguen políticas neoliberais, os gobernos da Xunta do Partido Popular, o goberno do Estado, o goberno central do PSOE, que aprobación das reformas. No seu momento xa dixemos que os ERES simplemente servían momentaneamente para aguantar unha situación complicada como estaba, pero que non eran a solución. Eses eres suspensivos a partir de agora se convertirán en eres de extinción. Prácticamente os poucos traballadores que estamos neste momento no sector, preto de 3.000, 4.000, pois desapareceremos en cuestión de semanas ou meses. Exiximos o goberno central, tamén exiximos o goberno central que quite de unha vez unha lei, aínda que sexa provisional, que dé contestación ao que pasou en Bruselas. O TACLIS ten que funcionar. Realmente isto sí que ten saída, e saída basada nun compromiso político. O goberno do Estado sí que en cuestión de días pode presentar unha proposta en Europa sobre un novo TACLIS, un TACLIS provisional, que iso nos permitiría contratar. Realmente, si non se leva a cabo, simplemente porque se está aproveitando a coyuntura na que se está metido o sector, para velo desaparecer.